Pois é outra reflexión máis a maior, é dicir, falaba ela sobre a Organización Mundial da Salud que unha de cada 100 personas son autistas, non? En Estados Unidos baixa a ratio a unha cada 36 personas. Non é porque ali existan máis autistas e aquí menos, non? É dicir, aquí podemos ver tamén, ou poder intuir qual é a problemática que pode existir en España, non? É dicir, a falta de visibilidade, a falta de pedagogía, a falta de conocimiento, a falta de diagnóstico, e a moitas veces que non o queremos ver, non? É dicir, apartámoslo e deixámoslo ir, non? Entón, por un dato que traigo aquí, no barco aproximadamente somos uns 13.000 habitantes, podemos sacar unha media, non? Ao fin e ao cabo era un feito frente a un relato, non? Se estamos falando de datos contrastados de unha cada 100 personas, pues estaríamos falando dunhas 130 personas, pois mismamente polo barco de ambulante que sean personas autistas, que se xa subimos a esa ratio de unha cada 36, pois serían 300 ou 350 personas, non? E datos creo que xa o suficientemente altos en cualquiera das dúas perspectivas, non? Dentro dese espectro, non? Personas non diagnosticadas, nin tratadas, porque pode ser, pois, por o desconocimiento, falta de información, a distancia respecto a servicios, que é o que estamos demandando aquí nesta zona, non? Ao fin e ao cabo, Ourense pode ser unha ciudad que multiplica por 10 esa población, pois, xa só por simple proporción, maior número de servicios, maior número de información, é dicir, máis información e maior pedagogía.